Sí, a verdade é que non estivemos cómodos durante os 90 minutos, pero é verdade que eles acertaron a primeira que tiveron e nós tivemos 3 ou 4 para poder empatar, incluso o Pau que vai pola liña de gol, esa oportunidade eu creo que podría cambiar o encontro, pero non fomos quen de meter ese gol, tivemos chegadas, o equipo volcouse encima da portería contraria, pero se non acertas, eles nas contras son rivais peligrosos, xente que ha xogado en primeira división, e ao final pois consiguen ese resultado, non? Para min abultado por lo que se viu no campo, pero hai que darlle xen a hora boa polo traballo e felicitar ao rival. Sí, eles xogan con un rombo por dentro, a Nacho gustalle moito o rombo, xa o facía tamén no Deportivo, no Zaragoza, entonces, bueno, si acumula moita xente por dentro, se non sabes presionar esas situacións, pois son capaces de que non roubes, que non teñas paciencia. E logo, nós, cando tiñamos balón, eles non eran capaces de roubarnos, e a nos faltou un poquinho máis de paciencia, de acerto en ese último pase, de esa definición, porque eu creo que cambiaría o encontro, pero o mellor é que pase isto agora que xa estamos salvados e que non pasara fai un mes, non? Entonces, bueno, cando un equipo tampouco non se xoga nada, o vimos nos resultados que houve hoxe, pois é máis doado xogar que cando te estás xogando por algo, e nós, a verdade é que viñamos de 6 meses extenuantes e de competir cada partido, entón hai que dar enhoraboa aos xogadores por todo o que fixeron. Non, fixen por refrescar un pouco a segunda parte, non é por botarlle culpa a ninguén, ao contrario, estou encantado coa temporada que fixeron todos os xogadores, pero necesitamos un pouco máis de profundidade pola banda esquerda, con Hugo, e logo un pouco mellor esa saída de balón que tiña Prado, non? Entonces, é polo que fixemos, non por outra cousa. Seguimos ben, porque fomos quen de crear ocasións de lado Pau, pero ao final non conseguimos cambiar o resultado. Bueno, a ver, nos equipos sempre se acusan as baixas, non, de xogadores importantes, xa non no día do partido, senón durante a semana, non, para preparar ben o encontro. Entonces, pero, bueno, outras veces xogaron outros xogadores, mesmo na Copa facíamos moitos cambios e non afectaba, non? O que pasa que o resultado, pois sí que agora podes pensar que pode ser por unha cousa ou por outra, pero bueno, a responsabilidade é miña total e non teño ningún problema en asumilo. A ver, o obxectivo máis importante, se non lo din fai 6 meses, sería salvarnos na última xogada do último partido. Entonces, agora eso sería como un soño, máis que un obxectivo. O soño sería meterse na Copa do Rei, que aínda hai oportunidades, porque o Zamora sabimos que perdeu contra o Lugo, que incluso o Nasti non foi quen de gañar en Segovia, que o Andorra perde contra o Sestao, e que esta categoría é impresionante porque en esta xornada se xogaban todos os equipos da categoría, se xogabanse algo, menos o Amorebieta. Entonces, eso di a fortaleza, e, bueno, tamén é moi bonita, para os de fora, para os adestradores non tanto. Además, gracias. Pues gracias por este ano a todos. Gracias.